Bienvenidos a Lugo de Norte a Sur, un espazo da Fundación TIR realizado coa participación de alumnos da Escola de Maxes. Son 2.000 persoas manifestáronse polas rúas de Lugo 1º de maio nunha xornada marcada pola cifra de paro que se aproxima aos 30.000 desempregados. Este será hoxe o tema de partida. Avanzamos outras novas da semana en titulares. Comezamos. O Goberno provincial exixe á Xunta que desbloquee o fluxo de crédito ás empresas por parte do IGAPE. A iniciativa foi aprobada polo Pleno celebrado esta semana. A comunidade educativa do IES As Mercedes segue en pé de guerra pola defensa de manter as ensinanzas de secundaria no instituto, o único da zona sur da cidade. Se a educación non dá marcha atrás ao decreto, o Concello de Lugo está disposto a ofrecer unha parcela para construir un novo centro na zona, a que máis está a medrar na cidade. A Fundación TIC presentou a memoria de actividades que superou todos os récords na reunión do patronato. Unha destas actividades que serven de experiencia formativa para o alumnado da IES é o Kilómetro Cero Surf Camp, que celebrará a súa terceira edición esta fin de semana na costa luguesa. Acudimos a un dos adestramentos dos nenos que practican o deporte da canastra nas escolas provinciais do baloncesto. A Capela de Santa María acolle a exposición Palillando no Camiño. A mostra ofrecerá demostracións en vivo e leccións prácticas sobre o encaixe de bolillos. Os sindicatos celebraron o 1º de maio coa mirada posta nas cifras do paro da Enquisa de Poboación Activa, dadas a coñecer esta mesma semana. En Lugo, UGT e Comisións Obreras, por un lado, e CIGA, por outro, levaron a cabo dúas manifestacións polo centro da cidade a prol dun pacto polo emprego e pedindo cambios nas políticas do goberno para sair da crise económica e política que atravesa o noso país. As consignas coas que arrincou a manifestación de UGT e Comisións Obreiras en Lugo foron inequívocas nunha provincia con preto de 30.000 persoas en paro. Unha provincia de Lugo con tan pouco tecido industrial, donde xa hai un número importante de fogares donde os dous membros ou máis que hallan edade de traballar non teñen traballo, polo tanto, moita xente ao borde da exclusión social. O que estamos dicindo é de que na recesión que temos hoxendía, a destrución masiva que temos no posto de traballo e o índice de paro que está inasumible. Nas medidas precisas para sair adiante tamén hai coincidencia. Un gran pacto social polo emprego que é a primeira cousa fundamental, o principal problema deste país. Unha reactivación xeral co cambio de política ao nivel laboral é o primeiro que debería haber feito este goberno, dicindo coas políticas fracasadas que ha tido e intentar reivindicar e promocionar novos sentidos de I+D. Uns 1.500 lucenses, segundo datos da policía local, saíron á rúa para facer visible as súas protestas. Todo que logramos en 30 e pico de anos, ahora se perde todo. Protestando o goberno do PP e o goberno do señor Rajoy, que dimita porque non está a cumplir o que dixo no seu programa electoral. Eu estou jubilada, pero iso non quita de que tengamos que reivindicar nosos derechos, que son a sanidade, a educación e o derecho ao trabajo. Diante da subdelegación do goberno, pechouse o círculo de reivindicacións de traballadores e desempregados. Para denunciar a recente firma e publicación do convenio de grandes almacenes, firmados por sindicatos amarelos, FETICO e FASGA, que supoñen un importante retroceso nas condicións deste colectivo de traballadores. Sempre tens medo e incertidumbre, as condicións poden ir a peor, esa é a realidade. Coa lectura de manifestos concluiu unha xornada na que reinou o bo ambiente, malia que pouco houbo que celebrar. En un momento no que os empresarios e os autónomos teñen serias dificultades para conseguir apoio dos bancos, o Instituto Galego de Promoción Económica non concedeu créditos ás empresas galegas durante o 2012, a pesares de que dispuña de 50 millóns de euros para este fin. Diante desta situación, o Pleno da Deputación aprobou coa abstención do PP unha proposta na que insta a Xunta de Galicia a que manteña as liñas de financiamento contempladas nos orzamentos do IGAPE. Reactivar e dinamizar as PEMES e os autónomos é o fin que persegue a Deputación de Lugo cando reclama o desbloqueo do fluxo de crédito ás empresas por parte do IGAPE. Non pode ser que se dispoña dunha partida de 50 millóns de euros para darlle ás empresas en concepto de crédito e que non se execute ningún só euro.
Nos últimos 4 anos, o IGAPE tan só concedeu 53.000 axudas a empresas por un importe inferior a 6.000 euros. Ademais, detectamos tamén que desde o 2011 ata a actualidade, algúns dos créditos concedidos eran por importes inferiores a 3 euros. A nós iso incluso nos parece unha burla, non? Hacia o empresariado. Creemos que a Diputación de Lugo debería ser un exemplo a seguir neste sentido, porque non tendo competencias directas en materias de emprego, estamos facendo grandes esforzos cada día captando fondos europeos para contribuir na medida do posible á creación, ao fomento do emprego na nosa provincia. Na proposta aprobada no último pleno provincial tamén se exixe a convocatoria inmediata de novas axudas que compensen esa falta de préstamos ás empresas por parte do IGAPE no 2012. Non só foron un proxecto, foron a varios. No Pleno Provincial tamén se acordou solicitar á Consellería de Educación que dea marcha atrás na súa decisión de reconverter o IES das Mercedes nun centro integrado de formación profesional. No debate ao que asistiu unha representación da comunidade educativa, o equipo de goberno afirmou que a supresión deste instituto terá efectos negativos, xa que unha ampla zona de Lugo, a parte sur da cidade e o Concello de Lugo, se quedarán sen centros de ensinanzas medias. Ademais, lembrouse que o nivel de calidade de integración do IES ás Mercedes o teñen convertido nun centro de referencia, non só en Galicia, senón en toda España, tal e como acreditan numerosos premios. Nos precisamente quixemos coñecer de primeira man cales son as razóns obxectivas polas que o instituto debería manterse neste centro. De todos os xeitos, no caso de que finalmente a Consellería de Educación opte pola supresión, o alcalde de Lugo, José López Orozco, anunciou que o Concello ofrecerá a Xunta unha parcela para que se construa un novo centro de ensino secundario no sur de Lugo. Nos temos unha parcela de máis de 11.000 metros cuadrados no polígono Surcá, no sur da cidade, que pode favorecer a todos os alumnos, pero merece a pena, porque o patrimonio, aínda que deixa de ser dos lucenses, pasa a estar no Concello e vai facer un bon servicio, o mellor servicio que se pode facer aos cidadáns, que é o servicio en educación. Será o último curso que camiñen por estes pasillos, que usen estas taquillas e que ocupen estas aulas. Máis de 700 estudantes da ESO e BAC das Mercedes terán que disgregarse o ano que ven nostros institutos porque o centro pasará a ser integrado. Nelo entende o equipo de docentes. O que máis nos molesta é que non hai ninguna explicación, ningún razonamento. Somente se di que é para incrementar a oferta de plazas de formación profesional. Porque defenden a convivencia de ambas formacións tal e como existía ata agora. Eu non o vexo necesario porque xa hai outro centro integrado. E todo o que faigamos nese centro integrado podemos facer hoxe aquí. A última oferta que eles plantexan para este instituto seguiríamos perfectamente cabendo todos. Nelo entenden os pais que visitan a diario o instituto en protesta pola decisión de educación e falta de explicacións. Cada vez me dá máis tristeza pensar que isto se va a perder, porque sí. Este problema nos afecta a todo Lugo, porque yo voy a ir a un centro que no quiero porque yo quiero estar aquí, pero mi hijo ou mis hijos van a desplazar a outros niños que sí queren ir a outros centros. Non hai motivos razoables para esta conversión, pero sí moitos para a súa continuidade. En primeiro lugar, o centro non só funciona perfectamente tal e como está, senón que ademais é rendible. O ano pasado ingresáronse en concepto de premios e proxectos 120.000 euros entre material e cartos en metálico. É máis del 50% do orzamento que tuvo este ano pasado 2012, por parte da Xunta. Segundo, é o único instituto que hai na zona sur da cidade, a máis emerxente cun censo actual de case 1.000 rapaces en idade escolar. Non ten sentido que algo que máis que vai a crecer, e que ten posibilidades de crecer, que agora esteñan pensando en desintegralo cando na zona sur da cidade non hai ningún instituto destas características. Terceiro, eliminar a secundaria das Mercedes saturará os institutos limítrofe, o que camiñará a unha degradación de ensinanza pública. Yo tengo otro hijo que tiene ahora mismo 8 años. Y yo, cuando mi hijo de 8 años llega a la secundaria, temo que no tenga ni siquiera sitio en el femenino, en el masculino o en el sansillao. Eu son profesora de francés, de una lengua extranjera. É absolutamente irracional pensar en poder ensinar una lengua extranjera a 30 alumnos metidos nun aula. E pasa o mesmo con calquera outra materia. Máis problemático todavía para os rapaces especiais. É unha ruptura no seu proxecto educativo, é comezar de novo. Son alumnos que necesitan unha atención moi individualizada.
A lista de incumbentes é continua, por elo non se resignarán. Temos máis de 5.000 sinaturas en este momento, vamos a continuar os sábados indo pola cidade e despois, bueno, a nivel de comercio e todo isto. Exixen a Xunta a paralización do decreto e que se faga un estudo educativo serio das necesidades de rede de centros en Lugo. Un exemplo da aposta pola educación pública de calidade é a liña que segue esta casa, a Fundación TIC, a través da EIS, a única escola da provincia que imparte ensinanzas en imaxe son. Esta semana, o padroado da TIC aprobou as contas do pasado ano cun grado de execución do 99% e superou o seu récord coa realización de 550 actividades o ano que proporcionan aos estudantes unha formación máis profesional. A reunión do padroado desta casa, a Fundación TIC analizou a memoria de actividades do 2012, ano histórico para o ente neste senso no que se superaron todos os récords. Na sesión, encabezada polo seu presidente titular da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, houve novas caras. O compositor Arturo Vaquero foi nomeado patrono en sustitución do produtor José María Besteiro. A mí sorprendeu-me porque eu sabía que a Fundación TIC estaba facendo moitas cosas, pero non sabía que estaba facendo tantas. Vaquero, mestre Mateo 2013 pola banda sonora do Apóstolo e cunha sobrada traxectoria no mundo do son, formará un tándem perfecto xunto ao director Jorge Coira, que repite como patrón. Tengo a sensación que teño de que se están facendo moi ben as cousas, de que realmente se está pensando no de que se hayan de verdade o mellor formaos posible. E vendo todas as cousas que están propoñendo, hai un montón de ideas moi interesantes. Ambos destacaron sobre todo aqueles proxectos que proporcionan os alumnos da Escola de Imaxe Son unha formación práctica en escenarios reais, cos que adquiren experiencia e que lles axuda a súa futura inserción laboral. Entre eles, por exemplo, a súa participación no videoclip Lávate as Mans, que foi empregado polo Ministerio de Sanidade e a OMS en campañas de sensibilización. Ou a gala Moda do pasado ano, que foi emitida en varios canles de televisión. Sen ninguna dúbida, o máis importante é practicar, é facer, é a única forma de aprender de verdade. Entón, ver que se poñen, que se pon aí o acento, que se poñen aí os esforzos, pois está moi ben. Os expertos valoran tamén o esforzo inversor da entidade por manter nestes tempos de dificultade a gratuidade da matrícula. O talento nunca se sabe se o tes ou non o tes, hasta que estás dentro e o comprobas. E é unha maneira moi boa de que moita xente que lle gusta e que quizáis por aspectos monetarios a familia non se pode costear, pois en parece fantástico. Ademais, a TIC aumentou un 55% o número de convenios de colaboración con asociacións e empresas para difundir o seu labor a través de produtos audiovisuais. Prestouse apoio técnico e formativo a concellos, emprendeu campañas para o fomento das TIC, abrindo as súas portas á cidadanía. Precisamente, co objetivo de dar a máxima difusión a ti que estaremos na Mariña esta fin de semana nun dos grandes eventos da nosa provincia, o Kilómetro Cero Surf Camp, Deputación de Lugo. É tal o éxito desta cita que reúne os mellores surfeiros do panorama nacional e internacional que en apenas 10 días desde que se abriu o prazo de inscripción os organizadores tiveron que pechar as prazas de prestación do material polo aluvión de solicitudes recibidas. Centos de táguas invadirán de novo as praias luguesas este 3, 4 e 5 de maio no gran acontecimento medioambiental Casondas na nosa costa. O Kilómetro Cero Surf Camp da Deputación voltará a ofrecernos o mellor espectáculo sobre a augada man de 10 a 8 das mellores figuras deste deporte no cartel, bellos coñecidos como os vascos Kepa Cero, Mario Arzuza e novos nomes, entre eles o actual campeón de Europa portugués Marlon Lipke ou a forza donostiarra Borja Gote, entre moitos outros. O cupo para solicitar material para o evento está coberto, pero se te o equipo poderás desfrutar igualmente das clases cos campións e as múltiples actividades que se desenvolverán os tres días de certame. Ano tras ano, Surf Camp, financiado 80% con fondos europeos, estáse a afianzar como reclamo para a práctica deste deporte e o turismo na Mariña máis aló dos meses de verán. Os establecementos hostaleiros chegan a unha ocupación que oscila entre o 80% e o 100%, e a ampla proxección mediática que ten o evento coloca a Mariña no punto de mira dun gran número de turistas potenciais.
alumnos de primeiro de producción da Escola de Imaxe Son de Lugo, son os responsables dunha iniciativa pioneira en Galicia, o primeiro festival itinerante de balcóns e espazos sonoros. O evento que se presentou este xoves terá lugar o vindeiro venres, día 10, no recinto amurallado da capital. Pola súa banda, estudantes de primeiro de realización da EIS realizarán os vídeos promocionais e gravarán todas as actuacións. Os concertos darán comezo ás 11 da mañá, na Praza de Abastos. A 1, no balcón do Méndez Núñez, ás 5, no da Casa do Concello e ás 7:30, no balcón do Pazo de San Marcos, para rematar no balcón da Casa das Pombas. Neles intervirán o grupo Combo Jazz, David Taboada e Asociados e o grupo Tierra, entre outros. O barrio Lugués da Milagrosa retrocede no tempo para celebrar esta fin de semana a Feira Castrexo Romana como preludio do Ar de Lucus. A Asociación de Veciños e os hostaleiros da zona organizaron a festa, coa chega do Concello de Lugo. Na Praza do Agro do Rolo instalarase un campamento celta e outro romano, con exposicións permanentes de armas, traxes e mosaicos. Haberá postos de artesanía, obradoiros e paseos en cuadrigas gratuitos. O sábado, a partir das 6 da tarde, un desfile militar percorrerá as rúas do bar. Tamén este sábado, ás 6:30, na Praza de Santa María, outra cita previa ao Ar de Lucus, a pasarela da moda romana. No desfile participarán máis de 60 modelos para dar a coñecer os deseños feitos por deseñadores, artesáns e asociacións da cidade. Seguimos a falar de moda en Lugo, pero dado os tempos actuais. Se queres asistir á Gala Lucus Moda e aínda non tes entrada, non esperes máis. Ademais de ver as últimas tendencias, asistir ao desfile supón apoiar unha causa solidaria. A totalidade da recadación vai destinada ao Fogar do Transeunte. O prezo é de 20 euros e pódense atopar nos seguintes establecementos: Luis Areñas para Manuela López, Monse Arias, Impe, Tina Cortón, René Velasco e Aluma, tamén en Atelier, Calagrup, Eduardo Soto, Pardo e Moana. A gala terá lugar o vindeiro mércores día 8, ás 21 horas, no Museo Interactivo da Historia de Lugo, o MIL. As xornadas gastronómicas de carne de poldro están a ser o prato forte das quendas de Mondoñedo. A festa que deu comezo este luns continuará durante a fin de semana coa degustación desta carne nos locais de hostalería da vila. Rutas de senderismo, torneo de baloncesto e concurso de charangas. As representacións teatrais completan o amplo programa dunha das festas máis antigas de Galicia, que ven celebrando ininterrompidamente desde o século XVI. 20 magos participarán na 10ª edición do Lugo Máxico, que dará comezo este domingo. As actuacións continuarán ao longo da semana, ata o sábado, día 11, no Auditorio Municipal Gustavo Freire. Tamén haberá maxa na rúa, no Mago Móvil, un autobús dos anos 50 e en algúns locais de hostelería. As sociotecas municipais, o ULA, as escolas infantís e as SNAIS recibirán tamén a visita dos ilusionistas. Entre as actuacións máis esperadas están as do Mago Antón, René Lavande e Jaime Figueroa. Uns 140 nenos de Lugo lexiron a Escola de Baloncesto Vencellada Obreogán e os estudantes para a práctica do seu deporte favorito. Son rapaces que dan os seus primeiros pasos na cancha da man de xogadores de primeira liña. O clube conta con 28 adestradores, 9 deles encargados de formar os máis pequenos ata que chegan ás categorías superiores. Compartimos un día de adestramento nunha semana moi especial para eles e o Breo. Candela e Naima levan 2 anos adestrando. Entrenando 2 años e empecé a jugar porque un entrenador me lo propuso e yo acepté. Me gustaría que ganaran e que ascendiesen, claro. Noto diferencia en la manera de votar e en los cambios e en el tiro, que mejoré bastante. Pedro e Miguel son máis veteranos. Empecé con 6 años e lo que máis me gusta es tirar triples, entrar a canasta. Lo que fui aprendiendo fue a botar, a hacer entradas y sobre todo a jugar con mis compañeros. Y me lo paso muy bien. As etapas formativas da Escola de Baloncesto do Estudante comezan cos 3 anos. Co grupo dos máis pequenos colaboran xogadores do equipo da Liga EVA. Intentamos desenvolver un poquinho as habilidades motrices dos nenos. Intentamos ensinarlles a correr, a que teña un pouco de contacto ca pelota, pero sen ningún tipo de, digamos, de orientación cara ao baloncesto, que os nenos se desenvolvan como deportistas. A mí lo que máis me gusta é botar. Me encanta botar e tirar a canasta.
As habilidades co balón desenvólvense nas seguintes fases. Con o bote, que empecen a tirar a canasta, non? Un poquinho xa máis común co baloncesto. E logo temos a idade de xa de básquet, de pre-mini, mini, de terceiro, cuarto, quinto, sexto de primaria. Entón é cando comezan a participar nas competicións e a saborear triunfos como o do equipo alevín que a pasada fin de semana se proclamou campeón provincial. Noso entrenador Javi nos dixo que había que venir bien mentalizados porque senón non podíamos jugar como sabemos jugar nosotros, que iba a ser unha final moi reñida. Como exemplo, teñen as grandes estrelas do Breogán e do Estudantes. El 10, Antoni Winchester, e el 14, Carliños Cobos. El que máis me gusta é el Carlos de Cobos. Mentre o Breogán xoga esta fin de semana, o terceiro e cuarto partido do play-off, os mini disputarán na Coruña a primeira fase do campeonato galego. Palillando no camiño é o nome da exposición que ata o vindeiro 29 de maio acollerá a Capela de Santa María. Como xa superán, a mostra xirá en torno a un dos oficios tradicionais máis singulares da nosa provincia e de toda Galicia, o encaixe de bolillos. A mostra reúne 200 pezas realizadas por integrantes de algunha das 8 asociacións de palilleras lucenses capitaneadas nesta ocasión pola Asociación de Palilleras de Sarria Camiño de Santiago. Palillando no camiño ten un carácter particularmente interactivo grazas ás dúas novidades que ofrece. A primeira delas é a posibilidade de observar o traballo destas artesáns en vivo, grazas ás demostracións que ofrecerán a todos os que se acheguen ata a capela todos os domingos, mentre permanece aberta esta exposición entre as 5 e as 8 horas. A segunda é que precisamente os que asistan a estas demostracións na capela poderán aprender a técnica dos bolillos coas leccións e consellos das propias palilleiras. Estas pezas serven de testemunha dun oficio que mantén con vida na actualidade grazas á implicación e esforzo dunhas 500 mulleres de toda a provincia. A mostra será, pois, punto de encontro para todas elas. E con arte chegamos ao final do programa. A actuación Isidora Pes no Mar e Johans Ollos no Ceo pechou os actos da segunda semana da danza en Lugo, un espectáculo en homenaxe a Isidora Duncan, bailarina e coreógrafa estadounidense considerada por moitos como a creadora da danza moderna. Os encargados de poñela en escena foron os alumnos de grau elemental do conservatorio. No peche de hoxe, ofrecémoslles un dos momentos do espectáculo. Nos despedímonos. Pasen boa fin de semana. Adeus. Thank you.